Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos. Rematada xa a temporada, hoxe imos falar de baloncesto de base e das iniciativas que ten o Obradoiro cos máis pequenos. Hoxe acompáñanos un habitual das tertulias para analizar o primeiro equipo, pero que é o coordinador das categorías base do Obradoiro. Mozan, que tal? Benvido. Hola, boa noite. Hoxe toca deixar a un lado os xogadores profesionais que tanto vimos falando deles durante toda a temporada. Imonos centrar un pouquiño nese traballo da base, en diversas iniciativas que leva a cabo o club. Comezamos por ese campus, que se vai celebrar do día 1 ao 6 de xullo. Será en Boiro, un campus no que estarán Moncho Fernández, Alberto Corbacho, e do que eres o director técnico, non? Cal é o obxectivo que perseguides con el? Bueno, hai varios obxectivos, non? Obviamente, o primeiro é basicamente lúdico, non? É un tempo da tempada no que os xogadores, os xóvenes xogadores, o que realmente queren é seguir practicando deporte, pero sin unha disciplina tan férrea, tan estrita como na dos seus clubes. Haberá disciplina, haberá normas, pero basicamente é un tema lúdico, non? Para completar un pouco a súa formación, non? É un tema tamén de convivencia, non? Van encontrarse con xente de cidades diferentes, nas que eles compiten e viven habitualmente. É un tema social, non? É dicir, dende o punto de vista do espectador, do aficionado, se ve que o Obradoiro aspira, bueno, pues, a tomar iniciativas deste tipo. Creo que son moitos os objetivos que pretendemos cumplir con él, non? O que xa é verdade é que o primeiro campus que organiza o Obradoiro, hemos puesto toda a nosa voluntade en o que salga ben, bueno, esperemos que cumplir as expectativas que temos, non? Despois de 4 temporadas do Obradoiro, parecía un pouco necesario, non, que xa comezara a haber algunha iniciativa deste tipo, que o Obradoiro organizara un campus, que si se fan outros clubs da cidade, pero faltaba un pouco que fora o club principal. Sí, a verdade é que esta tempada, tanto agora, no tempo de Bran, co campus, pero durante o que foi o transcurrir da mesma, Obradoiro foi pionero en moitísimas iniciativas, non? Hai que lembrar que fixemos o que denominamos a Grada Monbus, non? Uh-huh. Na que todas as xornadas que disputamos en casa, o clube invitaba a diferentes clubes de toda Galicia, non? A presenciar os partidos, a que os seus equipos de base pudesen xogar na pista central do pabellón Multiusos Fontes do Sar. Houve outra iniciativa en colaboración coa Federación Galega, que foi o Aula Galega do Adestrador. Se impartiron ao largo da tempada, quero recordar ahora, que fueron 12 charlas diferentes por adestradores de renombre do baloncesto galego. E onte, facendo balance un pouquiño do que foi esta actividade, pois ao final pasaron, digamos que por esas charlas, preto de 300 adestradores, non? da nosa comunidade, non? Entón eu penso que nese senso, pois Obradoiro sí que foi moi activo durante toda a tempada, e está demostrando que vai a ser tamén no tempo de descansar ahora no verano. Que importancia ten que Obradoiro faga este tipo de iniciativas fora do que é simplemente o equipo profesional? Hombre, para nós ten unha importancia social moi grande, non? Nese sentido, queremos ser un poquinho o club de referencia de Galicia, non? Respetando, obviamente, ao resto dos clubes da nosa comunidade, non? Pero si nos sentimos un pouco unha obriga de complacer a moitísima xente, non? Non só ao espectador que acude a SAR cada 15 días a ver o primeiro equipo, non? Nos sentimos unha obriga de complacer, pois, aos rapaces novos, de complacer tamén a adestradores, de complacer ao socio en general. Nos sentimos un pouco nesa obriga, porque somos agora mismo o club de baloncesto de referencia no básquet galego, non?
Entón, eso, bueno, pues, fai que non descansemos, non? E que, según rematamos unha actividade, pois xa estemos pensando noutra, non? Se xa no tempo de competición, ou se xa unha da rematada mesma, non? Volvendo un pouco a ese campus que se celebra en Boiro, que pode significar para os rapaces, que para a xuventude que vai a ese campus, porque de idades moi sí. un gran espectro de sí. idades, dos 5 anos ata os 16, máis ou menos, e que pode significar para eles que participen, neste caso, Moncho Fernández e máis Alberto Corbacho, que están confirmados para ese campus? Hombre, eu creo que agora mesmo todo o traballo que se fai ten sentido porque na cima, digamos, que hai un primeiro equipo, non? Que é o que nos disfrutamos cada 15 días, non? Entón, bueno, pois para estes niños, para estas niñas, porque é un campus mixto, o feito de ver ali, poder convivir, poder interaccionar con seus ídolos, non? Porque, obviamente, unha gran maioría dos rapaces que van a acudir ao campus son habituales en SAR, non? Cada 15 días. Entón, o feito de poder eso, pois, convivir, interactuar con Moncho, con Alberto, Gonzalo ten previsto tamén ir, a ver se si Víctor pode facelo. Creo que son momentos moi especiales, non? Que non se van esquecer en moitísimo tempo, non? Es, bueno, pois, ao fin e ao cabo, pois, é eso, poder pasarlle o balón a un dos seus ídolos, poderlle facer unha pregunta a ese adestrador que tanto admiran. Creo que son momentos inolvidables, non? Para toda esa franja de edade na que vamos a manejarnos, non? Falamos deste campus, que neste caso organiza o Obradoiro, pero como dicimos, hai moitos clubs, sempre en verán se organizan este tipo de campus, tanto de baloncesto como de outros deportes, e ti que eres un home de deportes de sempre, traballas coa base, cal é a importancia de que se organicen estes campus para os nenos, que son máis pequenos, sobre todo? Bueno, eu penso que a convivencia, non? O feito de poder compartir xogos, actividades de todo tipo, con xente totalmente diferente, que non coñecen de nada, porque durante a tempada eles fan o traballo cos seus equipos, teñen uns rivais que xa conocen de generacións anteriores, de enfrentarse a eles. Creo que iso é moi importante, non? Convivir, non? Durante unha semana, a tenerse unha serie de normas quizáis diferentes das que teñan nos seus clubes, non? Aquí, por exemplo, pois hai, digamos, entre comillas, actividade da comida, non? Bueno, pois é importante que a xente sepa, bueno, pois cando están en grupo, pois como sentarse á mesa, hai unhas normas de educación básicas, non? Que deben respetar cando estás, por exemplo, comiendo, non? Eso pois non o fan habitualmente no seu clube, non? Haberá tamén desplazamientos porque, bueno, a xente se vai desplazar desde Santiago hasta Boiro, desde a Ribeira, desde Noia. Tamén é importante, bueno, pois, enseñarles a como se debe comportar uno no autobús, por exemplo, non? Son varios aspectos dese estilos que pretendemos cubrir, non? Non é só o baloncesto, non? E despois hai un componente de xogo moi grande, non? Vamos a facer moitas actividades relacionadas, bueno, pois, competitivas, pero relacionadas co xogo, que realmente resultan moi atrayentes para todos os nenos, non? Porque un día sin tan poquinhos días, non sei se dá tempo a aprender algunha cousiña relacionada co baloncesto. A parte de todo o que nos dís, da convivencia, no que o deporte en sí, dáses tempo a mellor a pillar así alguna cousa? Sí, pequenos detalles, sempre que lles quedarán gravados, non? E lles servirán para a súa formación como xogadores, non? Ademais, hai un bo cartel de adestradores, non? Xente moi cualificada, xente moi preparada, non? E sí, efectivamente, 6 días, bueno, pois, 2, 3 detalles mínimo, seguro que imos ser capaces de, baloncestísticamente hablando solo, imos ser capaces de transmitírselos e que lles sirvan pues, para a súa formación como xogadores nun futuro. Chama a atención que este primeiro campus que organiza o Obradoiro sexa en Boiro, no Barbanza. Non sei se é por algún motivo en especial, por iso de que o Obradoiro non sexa só de Santiago, senón que sexa referencia en toda a comarca, en toda a Galicia. Efectivamente, non? Ti xa o has contestado, non? O que queremos é abrir o clube a toda a Galicia, non? Entón, bueno, pois no seu momento, no seu día, decidimos que Boiro era, bueno, pois porque geográficamente está ben ubicado, é un sitio onde hai praia, estamos a falar dun sitio onde hai moita xente que vai ali a pasar as súas vacacións, non?
e sobre todo por o que ti dís, non? Queremos que a xente vexa que de verdad somos un clube que estamos dispuestos a, bueno, pues a desplazarnos, se fai falta, por toda Galicia, para que a xente nos coñece un poquinho máis e para que sepan que somos un clube onde as portas están abiertas a todo o mundo, non? Non queremos focalizar solo as nosas actividades en Santiago, non? O que te falaba antes do Aula Galega de Adestradores, pois realmente fixemos 12 charlas, dúas solo as fixemos aquí en Santiago, non? El resto estuveron repartidas pois por toda Galicia, non? Bueno, sobre esa aula formativa, como te decías, que é unha iniciativa entre o Obradoiro e a Federación Galega de Baloncesto, que destacarías desta experiencia, deste proxecto que levastes a cabo? Que ademais creo que rematou esta fin de semana con Moncho López. Efectivamente, o domingo, Moncho López rematou a la Galega de Estadores en Tui, non? Que destacaría? Primeiro que a nivel de clubes, somos pioneiros, non, nese sentido, non, non hai ningún clube no baloncesto español que haya tomado iniciativas similares deste tipo, non? Con isto queremos demostrar que nos interesa que o adestrador galego, pois na medida do posible, pois mellore, non? Se nos podemos axudar junto coa Federación Galega, é importante dicirlo, aportándonos o granito de arena, pois benvido sexa, non? Eu penso que a experiencia foi realmente buena, non? De feito, o 60% dos asistentes iban sistemáticamente repitiendo, non? Foron a primeira e outro día estaban tamén en tui presentes, non? Pero, bueno, podíamos ser egoístas a nivel de Obradoiro, de Federación Galega, bueno, decir, con o resto dos adestradores da comunidade, bueno, pois que se buscaran eles un pouco a vida, permíteme esta expresión, e, sin embargo, facemos todo o contrario, non? Porque hai que recordar tamén que é unha actividade totalmente altruista, é dicir, ninguén paga absolutamente nada por asistir a elas, ninguén dos ponentes cobra un solo duro por dar conferencias de máximo nivel. Mira, facémolo, bueno, porque queremos eso, repito, mellorar o nivel dos adestradores do baloncesto galego, e non o decimos, non, ponemos feitos sobre a mesa, bueno, nese sentido, nós temos a conciencia moi tranquila, non? Pues como decíamos, pechaba esa aula formativa de adestradores Moncho López, non nos equivocamos. Moncho Fernández tamén estivo xa antes, tamén os outros adestradores. Non, fixémoslo así, ademais, que queríamos facelo así, non? Cando falamos xunto coa Federación Galega, queríamos que inaugurar o Aula Galega Moncho López e que a clausurara, perdón, inaugurar o Aula Galega Moncho Fernández e a clausurara Moncho López, non? Non, basicamente porque eles dous, pues, bueno, aparte de ser amigos íntimos, coincidieron, ¿no?, en diferentes etapas, tanto en Lugo como en Xixón, como primeiro entrenador e como entrenador axudante, ¿no? Entón queríamos, bueno, precisamente eso, que inaugurara un e que a cerrara o outro Moncho, ¿no? Pues tamén participaron os axudantes de Moncho, tamén estivo o José Luis Mateo nesas charlas, o director xeral do Obradoiro, e me parece que para xullo tamén tedes aí algo organizado, pero non sei se se pode xa dicir algo, ou iso está aínda baixo o segredo de sumario. É segredo de sumario, o que se pode dicir é que é unha actividade formativa de máximo nivel, non? Na que vamos a ser o primeiro clube de baloncesto, eu me atrevería a decir que de calqueira disciplina deportiva, na que vamos a facer unha actividade formativa cun formato determinado. Non se fixo hasta o momento en España nada similar, non? Repito, en ninguna actividade formativa, non? A verdade é que estamos traballando moitísimo para, bueno, para que todo salga ben, pero pienso que va a cumplir con creces calqueira tipo de expectativas, non? De verdade que eu penso que daqui a dúas semanas se presentará oficialmente e non vai deixar indiferente a ninguén, non? É unha actividade de verdade que de máximo nivel, na que estamos moi ilusionados e que estamos convencidos que todo vai salir bien e que vai cumplir de sobra con as expectativas máis grandes que calqueira poda ter ao respecto. Bueno, vas nos deixar aquí, que a intriga sí, total. Sí, la intriga, sí. Pero non nos deixa a quen vai destinado, nin nada. Pois vai destinado un poquinho a todo o mundo, en xeral, non? Porque poderá participar... Sí, é aberto, poderá participar prácticamente calqueira, pero bueno, non hai ningún... Hai, al mellor, algún tipo de xenta que, efectivamente, pois, lle resultará máis práctica, máis atractiva, pero, en principio, está abierta a todo o mundo, non? O que si te digo é que vai cumplir cas expectativas de calqueira porque é de máximo nivel, eh?
Bueno, pois pues estaremos aí atentos a ver Sí. que pasa xa en xullo ou se presenta xa A nuns finales, días, a a finales de finais mes, de sí. mes, Eu penso que correcto. de aquí a 10 días se presentará oficialmente o club. E verás que todo o que digo é verdade, xa verás. Bueno, pues quedamos así aí con esa dúbida. E antes de rematar, ti que eres o coordinador das categorías base do Obradoiro, como me definirías agora mesmo como está esa estrutura? Está satisfeito co que se está facendo? Que se pode mellorar aínda? Estamos a crecer, non? A verdade é que hai dos tempadas e xa dimos algún que outro paso hacia adiante, esta tamén, non? E de cada tempada que ven, bueno, pois xa hemos conquerido cousas que non tiñamos nas dúas precedentes, non? Que para nós son importantes. O que xa é verdade é que todavía estamos a comenzar, non? E que o traballo de base, pois, dá os frutos moi a longo plazo, non? E a veces non dá frutos, ou non dá frutos, é dicir, podes traballar moi ben a base, e ao mellor non eres capaz nun determinado espacio de tempo de conquerir pois xogadores para a Liga CB, non é fácil, non é doado, non? Pero si podes conquerir xogadores para outras competiciones de menor rango, en calquera caso que si podes conseguir é xente, bueno, pois que vai estar educada nunhos valores, un traballo de equipo, nunhos sentimientos, que iso lle va a valer para se sean xogadores de baloncesto, calquera faceta na vida, non? Bueno, pero polo de agora estás contento de xa Sí. hai rapaces, xa hai xogando, sí, cada vez temos facendo máis máis... xogadores, cada vez temos máis rapaces, cada vez temos máis medios, máis humanos, máis que materiales, que esa é a nosa gran pelea. E sí estamos contentos, esperamos que esta tempada demos outro salto de calidade con respecto a que acaba de rematar. Ides facer algunha campaña de captación de nenos? Sí. Sí, vamos facendo durante as tres últimas tempadas, esta non vai ser menos, non? No mes de agosto, ao rematar mes de agosto, faremos unha campaña de captación de novo para todo aquel que quere xogar nas categorías de base do Obradoiro. Moi ben, pois aí queda pendente entón esa actividade de xullo e a captación de xogadores para a base en agosto. Mozan, moitísimas grazas e grazas por vir toda a temporada e a esas tertulias sobre Nada, o Obradoiro. Moitas gracias a vosotros, que xa sabedes que é un placer. Moi ben, nos vémonos mañá con máis deportes, como sempre, graciñas por atendernos.